Estivemos tratando a figura do repoñedor, as súas funcións, estivemos falando dos almacéns, da logística, e agora mesmo estamos tratando o tema da manipulación de alimentos, porque consideramos un factor moi importante no noso traballo a seguridade alimentaria, porque nos supermercados, sobre todo os produtos que vamos a traballar, son cos alimentos. Hombre, Rosa, fago este curso porque estaba na casa sin fazer nada, parecía interesante ir, porque sempre se aprenden cousas. Tamén, pois, que a finalidade que, pois, despois de facer as prácticas, pois, a ver se me contratan. A mellor de reponedor, a mellor, pois, pode ser para outra cousa. Curso, porque me parece que era interesante, e, máis que nada, pois sempre che vai abrindo portas a un próximo futuro de repoñedor, de supermercado, de grandes áreas, de todo eso, e pois todo o que vayas aprendendo e todo, penso que sempre é ben. Levo 5 anos parada, pero penso que é un curso así deste tipo que sempre ven moi ben. Pois para o día de mañá, pois para poder encontrar traballo, e así non é ni máis ni menos polo que estamos, pero sempre penso que sempre se está abrindo portas. Vim facer este curso que a finalidade de poder traballar e parece interesante. Ainda que solamente non sea para traballar en supermercados, ainda para a mesma casa, que conta cousas a profesora para mí interesantes e que valen moito. A miña situación é que estou sin traballar fai moito tempo xa, porque, bueno, veño de traballar con unha granja de vacas, e entonces como producía pouco, pois, bueno, entonces xa creo que me metí nunha edad un pouco, bueno, avanzada, para agora poñerme a traballar, pero, bueno, espero que con isto que me abran unha parte para poder traballar. O curso está desenrolado pola Fundación Amigos de Galicia, que lles fai un seguimento ocupacional ás persoas que participan nos cursos da Fundación, e despois do curso van facer unhas prácticas en diferentes cadenas de supermercados daqui da zona, ca intención de que nun futuro sexan contratadas.